O Partido Galego concorre por primeira vez ás municipais en Ribeira. Moisés Domínguez encabeza a súa lista e conta con proxectos para numerosos ámbitos. Nesta ocasión, a carreira pola alcaldía en Ribeira conta con 7 aspirantes. Un deles é Moisés Domínguez, que encabeza a primeira lista do Partido Galego no municipio. Domínguez deu o paso para intentar cambiar a forma de gobernar que, segundo afirma, hai na actualidade. Decidimos presentarnos á alcaldía de Ribeira porque vimos que a situación que se atopaba no Concello de Ribeira era unha situación de ingobernabilidade total. É dicir, os partidos de oposición non estaban facendo unha oposición seria, o único que se dedicaban é a criticar ao goberno actual en lugar de apoiar tratar de sacar obras adiante para mellorar o noso Concello, entre outras cousas. Por eso nos decidimos presentar, porque creemos que é necesario que haxa unha forza política como a nosa, a do Partido Galego, que trate de mellorar o pobo de Ribeira e axudar os seus veciños a resolver os seus problemas. Domínguez, veciño de Oleiros de 26 anos e graduado en Dirección e Administración de Empresas, quere sacar representación para poder axudar aos ribeirenses, para o que sinala que teñen un programa claro e solvente. Está preparado e pensado para todas as persoas de Ribeira e, por exemplo, como se comentaba outro día, pensando na política urbanística, o primeiro máis importante consideramos que é totalmente necesario rematar dunha vez por todas a estación de autobuses de Ribeira, que, como ben sabes, agora mesmo todavía non conta nin con taquilla para venta de billetes, nin con cafetería, nin con aseos, por si alguén tuvera que asistir a eles. E non só iso, tal como está diseñada dunha maneira na que non protexe as persoas da chuvia e do vento. Tamén, canto urbanismo, consideramos completamente necesario que se construya dunha vez por todas a nova biblioteca municipal, que sería a Casa Gran Sol, que estaría situada ao lado de Floristerrae. Creemos que é unha obra necesaria porque a actual biblioteca non conta dun espacio correcto para poder estudar ou para poder facer traballos en equipo. As súas propostas tamén abarcan outros eidos como o benestar social. Consideramos superimportante que se amplíen as axudas no fogar, é dicir, darlle cobertura a toda a xente que o necesita, porque hai moita xente que necesita acudir para a lei de dependencia e agora mesmo non teñen esa axuda. Entonces creemos que sería necesario que o Concello ampliase a axuda no servizo no fogar. Despois, en outros eidos, por exemplo, en o de economía, que me parece tamén bastante importante, creemos que sería unha boa idea, por exemplo, a de rehabilitar edificios en estado ruinoso que hai no casco urbano da cidade. É dicir, unha vez rehabilitados, os baixos se poderían dedicar a baixos comerciais e as vivendas, pois poderían ser vivendas para alquiler ou para venta. Xa comenzaron os encontros cos veciños. Esta tarde mantivo unha xuntanza en Palmeira. Esta semana tamén estará no Parque García Ballón e o sábado ás 8 da tarde terá o seu acto central no Centro Social de Oleiros.